O vindeiro 25 de agosto, Cambados acolle unha xornada pola sustentabilidade. Será unha cita intensiva que contará con 8 relatorios de outros tantos poñentes de prestixio que intentarán trazar os retos que neste eido ten por diante o sector vitivinícola e o enoturismo. Para as grandes adegas e as grandes cooperativas non é un tema novo, están realizando proxectos moi importantes e sempre que as grandes empresas da zona apostan pola sustentabilidade, eso arrastra moito o resto de viticultores que lle aportan as súas uvas. Clima, pragas, fitosanitarios, augas residuais e no turismo sustentable ou calidade do aire en Galicia son algúns dos temas centrais que abordarán expertos nas súas intervencións. Unhas exposicións coas que, aparte de debuxar a situación actual, buscarán concienciar a cidadanía. Sabemos que a través da sustentabilidade coidamos o medio ambiente, tamén estamos aforrando recursos e aforrando diñeiro. Por lo tanto, as grandes corporacións, as empresas e o sector están concienciados nese sentido, pero fainos falta dar un empuxe en educación e en concienciación para que todos aportemos e todos demandemos este tipo de produtos e de modelos de facer economía. A xornada desenvolverase na Fundación Manolo Paz e será completamente gratuita. Contará coa colaboración do Concello de Cambados, que ve nesta cita unha herdeira dos cursos de verán que acollía o Museo do Viño e a xornada que se celebrou o ano pasado sobre medio ambiente co gallo da Cidade Europea do Viño. Os recursos naturales e paisaxísticos que temos aquí en Cambados e na comarca do Salnés nos diferencian de calquera outra zona produtora de España. E iso precisamente é o que trataremos en estas xornadas. Como novidade este ano, a cita ofrece obradoiros de educación ambiental e carácter lúdico para os máis pequenos. Os interesados en participar deberán inscribirse na Oficina de Turismo de Cambados ata o 23 de agosto.